A CIA leva moitos anos detrás da súa pista, pero ao final Bin Laden fichou por Atlético. Xa sei que un criminal que fixo moitas cousas malas, pero Bin Laden é un xogador moi técnico. Esta tele non bota máis que a borralla. Manolo, como hai a galego? Hoxe, Air Galicia... Dramatismo. Humor inteligente. Espectáculo. Nacionalismo. Violencia. Non lo perdan. Outros mundos. A vida extraterrestre. Mira ti. Aquí marcianos houbo sempre e ninguén se queixou. Que si Cañita Brava, que si Canera, que si a Condesa de Fenosa. Sempre nos levamos ben con eles. Non sei a que ven agora tanto rebumbio. Fax. Aí estamos. Hola, amiguito. ¿Cómo están ustedes? Que lle den permiso para entrar? Home, como hai confianza... Ninguna. Que gracioso é vostede. Vostede como a mí, un tipo simpático. Outro día estiven eu pensando, dende logo, que barbaridade. Canto temos en común ese abogado e máis eu. Atenta. Oxe, trai unha idea grande, ambiciosa, sen límites. Vida noutros planetas. Interesa. Mire, non me interesa a vida neste planeta como para preocuparme pola dos outros. Non, en serio. Isto serían naves non tripuladas que recollerían todo tipo de información sobre a nosa vida na Terra. Entende? A cultura, a economía, persoeiros famosos. Que lle parece? Pois parece unha tontería porque nos lanzamos moitas naves ao espacio, como por exemplo a Voyager. É unha nave que leva información por se alguén a ataca. Non. Atenta, non é así. Toda esta información que eu digo sería de xente en pelotas. É a mellor idea que escoitei na miña vida. A historia da humanidade en pelotas. Os egipcios, os romanos en pelotas. Cara, os zares, as zarinas, todos en pelotas. E Napoleón que se pone tamén en pelotas. Non, Napoleón, non. Vamos a ver, Napoleón foi un importante general francés. Napoleón en pelotas. Bonaparte. Napoleón. Ti dirá lo que queiras, pero con isto dos voos de baixo custe, cada vez traen tripulacións de sitios máis raros. Mira que es clasista, Que non é iso. Eu creo que todo isto non é normal. Es un repugnante, eu non vexo nada raro. Como que non? É que a ti metes unha cousa na cabeza e xa non hai maneira de sacarcha. Pero se eu só dixen que... Mira, non me toles máis a cabeza, que quero botar unha cabezadiña, Déxame ler o periódico tranquila e despois a dormir. Se cadra ten razón, son cousas que se me meten a mí na cabeza. Non, grazas, moi amable. As viúvas por diante. Que desgracia tan grande. Isto é un sen beber. Pero non merecemos todo isto que nos pasa, non? A cando vai rematar toda esta miseria? Isto non ten fin, filliña, isto non ten fin. Chegaba con todos os naufragios, con todas as mortes da familia, con todas as enfermedades, con todos os fillos da droga, cos abandonos, que ora ainda me sae pé de atleta. É calma. Miña pobre caspa. Que non mereces iso, muller. Como non vai
aparecerse nunca lava a cabeza. Ese coño un catarro que cada sorte que teño acaba en pulmonía. E ainda por riba cos anos que teño vivindo coa miña nai. Eu tamén sigo vivindo con ela. Xa morreu hai 10 anos, pero claro, non teño carta para enterrala. Ao principio era un pouco molesto polo cheiro, pero vas a facendo, muller, vas a facendo. E ademais, claro, suo moito e teño na tose. Que vas ter? Non tens, Ai, miña, non sí. digas iso, que va, non. Gracias, muller. So de las dúas ben desgraciadas. Ai, que desgracias tender máis grandes. Pois eu, quitando as 4 enfermedades terminales que vos teño, e como meu home cambiou de sexo e marchou con miña irmán. Ai, non teño ninguna cousa máis. E logo da bebida. O da bebida, que bebida, muller? María, cada día fan as copas máis pequenas. E ti non crees que tens un problemiño coa bebida, muller? O problema atendelo vos, que non sabedes o que vos perdedes. Que salud ten. E logo quen che regalou esa caixa de bombos víbora? Un admirador. E quen, se se pode saber? Non te o dijo. Unha persona que me ten moitísimo cariño e mira para min con ollo de ternura. Sí, os do supermercado da esquina por a compra de 100 gramos de mortadela. ¡Ja! Mas eu sabe que me preguntas. A mí no supermercado teñen moito cariño cando vou ali, miran para min de arriba abaixo e admiranme. Sí, será polo que gastas en produtos de higiene personal. Non montan as túas polémicas, entendes? Mulleriña, dame un, anda. Que non xe dou nada. Dame un, víbora, que somos amigas. Estánseme acabando. Que se che van a acabar se tes 2 kilos de bombos? Dame un, Sí, muller. tamén a Presley decía que non se lle acababa o anuncio e quedou sin anuncio. Non che dou nin a prova. Menuda amistade a túa, nin un miserable bombón. Dame un. Bueno, pois logo collí un, pero un solo, Ese no, que ten este chocolate por riba, está moi rico. Este de almendra, loco. Tampouco ten almendras, non te gusta a almendra. Este de blanco. O blanco tampouco, que só vale para donar o pino Este de de Navidad. dourado. No, que eu quero para pino de Navidad. Este lo... Ese sí. Bueno, este lo, veña. Ai, que brandiño está. Non me extraña que estea brandiño. Collina o antes, non me gustou, metí na boca e volvín a poñer na caixa. Un pouco. Porque non matan cosas. Que te aproveche. Cada vez é máis difícil a vida na casa de 2006. A soidade faise moi dura e os seus moradores ansían ver caras novas. Esta soedade vai acabar comigo. Ai, é comigo tamén. Estamos aquí, somos perdidiños. A única maneira que temos para que pase o tempo é facelo amor. Ai, sí. O que pasa é que un xa non está como cando era novo. Eu podo con 4, pero ao chegar a 4 xa non podo máis. Podo chegar a 5, pero teria que descansar 10 minutos, non compensa. Non pasan as horas, non pasan os minutos, non pasan os segundos. Ai, que aburrimiento. Menos mal que temos ao Ricardiño, Ai, sí, xa non me acordaba. Apareceu por aquí un día e nada, conócese que gustou isto e quedou. Sí, pero daqui non che é, que eu fíjome na súa fisionomía e daqui non che é. Ella debe ser de Escocia ou de Estocolmo ou Luxemburgo. Sí, Pero aquí non é. a mí tamén me ten pinta de africano, sí. Pasa que a xente de fora gusta isto, porque antes de facer as urbanizacións, os adosados e dos incendios, isto era todo verde. Só ten un defecto, que eu quero a ver se lle quito ese defecto. É moi cocón, Ela agacha se non quer relacionarse coa xente. Por certo, onde vai? Pois ten que estar por aquí. Ricardiño, vente, bonito, tú está. Home, que son amigos da familia, ven. Dime, Jonce, vente para aquí para nós, onde está? Hombre, vas. Te va a levar unha mareada. Témolo por aquí, porque o tipo ten moita maña para as cousas. E dáselle moi ben traballar na casa. Pero é un alienígena. Home, algo parvo, Pero tampouco hai que insultalo, digo eu. Non, é de outro mundo. Claro, que é de fora xa sabemos, que non se lle entende nada ao falar. É de outra galaxia. Arrea, é a ti en que se che parece logo ao do Real Madrid. Bueno, o aire como puti sí que ten agora que o dixo. É un extraterrestre. Bueno, que carallo, eu non sei se é de Zamora ou é de máis alá, pero que máis ten? Bueno, Ricardinho, veña, buxila as vacas. Pasa que xa digo, arreo, che. É tan simpático, máis para ver. Bueno, vou á taberna. Ten cuidadiño cos porriños, que te matontean moito,
Orquesta das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a actuación estelar de Castelao. Un galego vai conducindo por Londres e pon a radio xusto no momento no que dan un parte de urxencia. Atención a todos os conductores, hai un tolo conducindo en sentido contrario. O galego, todo alarmado, di, carallo, hai miles. Sabéis, señoras, é unha historia estúpida chea de erros. Primeiro, como entendía a radio inglesa o galego? E se sabía inglés, como é posible que non se dese conta do feito de que os ingleses conducen polo lado contrario? Unha merda de historia. Non quero facer un debate de números. Perdón. Pero yo voy a decir simplemente 4 cosas. Escute. Por favor, prégolle silencio. Caramba, que é ese chaval que te desei? Menuda periquita. Perdón. Señor presidente, quero comentarlle algo que me pasou onte aquí, en Galicia. Onte a noite, sobre os nosos ceos, vin unha nave marciana. Non se me alporice, señores diputados, non se me alporice. Señor presidente, pensa que non é certo que estou contando? Non vou entrar nin seguir por, en fin, sobre o tema de que pasou, que non pasou. Ah, vale, porque este sí que é un tema importante, un tema que lle interesa á cidadanía. Non o considera así, señor Feijóo? É un debate esotérico que non interesa á cidadanía. Esotérico? Pero como que esotérico se o vin con estos ollos? Dígolles que hai marcianos en Galicia. Sin duda, sin duda. Ah, pensei que non me creían. Vostede, señor presidente, tampouco me cree. Vostede se coloca... Que? Por favor, señor Quintana, dígalles que é certo que estou contando. Claro, xa o vexo. Vostede non se quere comprometer. Señores, exixo que a Cámara faga unha declaración sobre como tratar a invasión marciana. Vou empezar por decir algo que pode sonar fuerte, pero que penso, sinceramente. Estou preparado para todo, señor presidente. Que ás veces voto de menos a Manuel Fraguibana. Moitas gracias. Xa o diciron. Faiselle a vida costa arriba, non se queixe. E oro ten Alfredo, o desequilibrado. Sí, xefe, sí. Non, podo asegurarlle que nesta tenda non volve romper ningún só xarrón. Palabra... Non, eu non toquei absolutamente nada, Non, digolle a verdade, eu non toquei absolutamente nada, non sei como puido pasar. Non, xefe, de verdade que eu non sei que está pasando. Isto é unha cousa moi rara, un fenómeno curiosísimo. Os xarróns caen sós. Sí, eu non estou tocando. Sí. Despedido. Comprendo. Sí, sí. Non se desculpe, eu faría o mesmo. Sí. En fin. Foi un placer. Déicase. Chao. Por lo menos non pode pasar nada peor. Hola. Hola, cariño, que tal? Acaba de pasar algo terrible, muller. Sí, despedíronme do traballo. Que tes algo que me dicir? Sí? Que me deixes? Xa. Sí. Co meu primo Luis. Sí. Xa. Vale, moi ben, pois. Vale, pois digoche o mesmo que lle dixen ao meu xefe. Deica sempre. Chao, chao. Ben. Chegou a hora da solución final. Vimos aló.
todo se me fai costa arriba ou todo se me ven para baixo. Hola. Que xarróns tan bonitos. Ben de xarróns, non? É a primeira vez que vexo a unha persoa así, como a mí. Normal. Sí. Apetece dar un paseo? Pero trátame de ti. Vale. Apetece ir dar un paseo? Pois claro. Podo bicar. Se o consegues. Intentarei, non? Galicia, que tal Galiza? Saúdos a uns e a outros nesta nova edición de O Máis Galego. Hoxe temos un programa con xente que coñeceu outros mundos. Dunha banda está connosco Neil Armstrong, o primeiro home que pisou a Lúa. Que sentiu vostede a primeira vez que pisou a Lúa, Neil? Un ardor de moito carallo. Claro, os nervios por un momento histórico, eh? Que vai, que a noite anterior tomara ensaladillas sentoume fatal. Mira, vouche dicir unha cousa, o home nunca chegou a Lúa, eso foi todo unha montaxe, foi un vídeo que gravamos en Arizona. De verdade? Que va, pin, veña, que apura que teño presa. Vale, señor Armstrong, un pouco de respeto, por favor. O contrincante de Neil Armstrong é nin máis nin menos que Juan Pardo. Juan Pardo, nos queríamos buscar un marciano, pero vostede foi o máis parecido que atopamos. Que chispaste. Non, en verdade, isto é certo. Ben, vayamos coa pregunta desta noite. Un tema que só os astros saben responder. Moita atención. Que usos lle darían vostedes á cidade da cultura? Turno para Neil Armstrong. Neil, non se lle ocurre nada? Pois a verdade é que non. Pois ben, pois agora é o turno para Juan Pardo. Que usos lle daría Juan á cidade da cultura? Pois, non sei, pero eu podería facer a gran gala da cidade da cultura. Non, só ten que contestar a pregunta. Pois non facendo a gala, non sei. Pois é a primeira vez que se nos dá este caso, non hai resposta por parte dos concursantes, pero vexamos pese a todo que di o noso galegómetro. Eles non saben que facer coa cidade da cultura e o galegómetro marca pois un 100% de galeguidade. O galegómetro di que os dous son os gañadores. Excelente resposta. Os galegos non sabemos para que vale a cidade da cultura, pero estamos moi orgullosos delo. Noraboa, parabéns aos dous. Daquela que facemos a gran gala da cidade da cultura. Non! Había que intentalo. De seguido, un sketch clásico. ¿A mí? Sí. Mira para que lo oye. ¿Pero qué dices, tío bujarrón? Si quieres grande o que eres pequeña. Pero ¿qué tal ahí, tío trucha? Que no me caliente yo que empiezan a llover, hostia, ¿eh? Pero si quieres esa botella grande o quieres esa botella pequeña. Joder, gallego, el susto que me has dado, macho. Que yo pensaba que me estaba echando los tejos. ¿Pero esto qué es? Este aguardiente gallega feita na casa. Pues dame la grande, que cunde más, ¿no? Así me gusta. 20 euros. Joder, macho, ni que fuese coña francés, ¿no? Ya te digo. Oye, te han montado un chiringuito a la mar de guapo aquí en los urinarios del hospital, ¿eh? E que aquí o alcohol metílico é moito máis barato. Pero eso no te deja ciego. No, me sabes como todo, non podes pillar pertenera. E montei aquí chiringuito, pero aquí non hai ningún tipo de control. Más arriba, Policía Gastronómica Galega, queda arrestado, veña. Por qué, por qué? Por qué? Por destilar aguardente nos urinarios dos Sergas. Onde quita usted que aquí se destila aguardiente? Do alambique que tes aquí montado. Este non é o alambique, que está un marcapaso. A verdad que lle podo pedir outra cousa, porque dixo unha tontería que non hai que non cree. Está ben, pillou, me sinto.
Pois casi o creo. Sí. Eu que sei como son os marcapasos que poñen na sanidade pública. Pois tipo Alambique, home, se o sei, quedo calado. Xa, tarde piaches. A la veña, tira adiante miña pa comisaría. Esto, para despois do café, está buenísimo. A la veña. Venga, con Dios. Suba a Pitrina, non vai a salir así. Muchas gracias. Joder, cómo son estos gallegos, macho. Es que yo me parto el estuche con ellos, ¿eh? Joder. Coño, que no me han dicho si podía bajar las manos. Bueno, pues si acaso las dejo así. Voy a llevar también la pequeña. A ver tú. Hostia, para abrir ahora. A ver si con los glúteos apretando. Veña, muller, saberás como pasas ben? Non sei, é que a min o esforzo físico. Ai, muller, pero se o deporte é o mellor que hai para todo. É bo pro corpo, pra mente. Anda, vai un momento as máquinas, saberás como te sentes mellor. Vale, veña, vou intentar, sí. Veña. Ai, desde logo, que pouco afeitas están as mulleres de hoxe a entender a beleza do sufrimento físico. E canto máis te esforzas, canto máis te custa algo, maior é tamén a recompensa emocional. Hai que suar a camiseta, como din os futboleiros. Pero ela, miña, ela non fixo esforzo ningún. Cariño, deixarme algo de solto. É que quería coller unha bebida isotónica na máquina do fondo. Ai, precisas líquido, eh? Ah, sí. Claro, toma, mira. Aí tes. Moitas grazas. Quenta un poquinho máis. E non bebas a botella de golpe, non che vai a sentar mal. Beber líquido en abundancia é un hábito fundamental nos deportistas. En fin, eu vou un cachiño á sauna por ver de limpar toxinas. Cariño! Ai, sí, sí. Dime. Ves comigo á sauna? A sauna xuntos. Quita de aí, picarón. En fin, ás veces gustaríame que fose menos recatada, máis lanzada. Pero non se pode dar todo. E as moscas que me lle poñen lentejuela a todo. E onde, falando de moscas, onde se metería esta hoxe? Sabe Dios se la joder na vida de lea de todos, feixa. Ojalá non viñera máis, que se levaba unha alegría, que tiraba o tabique, que daba eu con dos puestos, era rica puerca usurera. Fajo ben! Hostia, arriba. De onde ves? Ya te vayas algo na cabeza, un accidente, que te has agarrado nada. Ai, como se ve o ignorante que eres. Veño de facer deporte. E que deporte faz ti, miña paloma? O único deporte que faz é abre perna, cerra perna. Que burra eres, así a todo. Mal que fixen non te lo feito antes, que ora xa o teño claro. Mensana incorpore sano. Ui, ese refrán, sana, sana, culo de rana, se nos sanas ocho, sana las mañanas. No faz inglés, que o inglés no quiero. Mira, mira, mira pa aquí. 1, 2. 1, 2. E mira isto, mira isto. Oh! Un artista. Ai, este moi ben non sale ainda, que... Ainda levo 4 días no gimnasio solamente. Casi que leve 4 meses. Pónseme o cu duro que vou partir as noces con ele. Ui, o que vas a forrar en abridores. Sabes que che dixo? Que? Pois eu tamén sei onde vai o meu fillo máis novo, que tamén hai un deses, e vou a apuntar. Mañá mismo pajo esa cota e vou a gin. Ai, que mala envexa. A gin. Ai, mira pa ela, mira que envidiosa e que mala que eres, Ata que te metiches no deporte non paraches. Fajo ben, no meu gin non manda ninguén. Ese fajo deporte fajo eu, que non fas ti. Ai, mira, muller, se vai parecer a Eva Nasarre, ela unha profesional. Digo cho eu que ti pa isto non vales, víbora. Pero se verá millor que tío meu de profesor de monitronis, que é o que me dixo a min que valía, se valjo, non me semilla. Sabes que che digo? Vouche facer unha demostración para que vexas o potencial que teño eu de xin, que xa verás, en pista cubierta. Ai, arre da pena que te fendo. Arre, hai que ter concentración a estar motivada, senón xa non é nada. Preparación. Ois, por favor. E se para ter razón di que eu pa isto non vale. Quen me dera que todo isto fose obra de Marciano. Pero non. Ainda que doia dicilo, foi obra de Galego. Ou non.
Iré comprando outra caixinha, sí? Pelotas. Desde logo que pouco afeitas están as mulleres de hoxe a entender la beleza... Vai un momentinho as máquinas a facer aí quentamento.